Continúan os labores de extinción do lume declarado nun pesqueiro atracado no porto de Ribeira. Os traballos para sufocar as lapas poderían prolongarse varios días. Os esforzos céntranse agora en evitar o afundimento do buque. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións. Antes, titulares. Unanimidade en Caldas ao rexeitar o estudo para a variante oeste presentado polo Goberno Central. O Concello pedirá unha reunión co Ministerio de Transportes para trasladar o seu rexeitamento. Pontevedra saca a licitación o proxecto de renaturalización do río dos Gafos o seu paso por Campolongo. Trátase dun paso definitivo pro inicio das obras. A Corporación Municipal saínte da moción de censura en Noia celebrou o seu pleno de organización. O novo goberno, conformado polo PSOE e a Marea, conseguiu sacar adiante a súa proposta. Todo listo en Pontevedra para a Feira Franca deste 2025. As meigas serán as protagonistas esta fin de semana dunha programación que levará a cidade ao século XV. Estamos nas novas do día, comezamos. En Ribeira, os equipos de emerxencias continúan cos labores de extinción do lume declarado na tarde de onte nun pesqueiro atracado no porto da localidade. Segundo informaron fontes do propio operativo, os esforzos céntranse agora en evitar o afundimento do buque e as posibles verteduras ao mar. Os traballos de extinción poderían prolongarse durante varios días. As primeiras alarmas saltaban na tarde de onte. Por causas polo de agora descoñecidas, orixinábase un incendio no arrastreiro Aguadi, duns 50 metros de eslora, que se atopaba atracado dende había varias semanas no porto comercial da localidade. Con rapidez foron chegando os primeiros equipos de emerxencia, que se puxeron mans á obra para tratar de sufocar as lapas. Nese momento nada facía presaxiar que o lume acadase as dimensións que finalmente tivo. Si, a tarde de onte foi moi difícil, as primeiras horas foi difícil para a xente que tivo que entrar dentro a intentar apagalo, moito calor, moito carga térmica na zona, bueno, complicado, unha tarde foi moi complicada, habitual cando se producen en barcos estes incendios. Por agora temos suerte que o vento está acompañando e está levando para fora do centro da cidade o vento. Temos que estar vixiantes porque sí, como vos dixen antes, sigue o incendio sigue activo, sigue saindo bastante fume. Co barco xa moi afectado e sen vítimas persoais, os esforzos céntranse agora en evitar o afundimento do buque e as posibles verteduras ao mar. Ahora mesmo o incendio todavía sigue activo, pero a nosa prioridade ahora mismo é intentar que o barco non se funda. Estamos en diferentes zonas do barco achicando agua con as bombas. E, bueno, temos un traballo todavía laborioso por facer, xa che digo, o incendio sigue activo, pero a prioridade ahora mismo é que intentar que o barco non se funda. Sabemos que estes traballos poden durar varias horas e incluso están falando de que poden pasar días ata que se declare a extinción completa do buque. Son traballos de extinción moi difíciles, basicamente debido á cantidade de material combustible inflamable que contén o barco. Agora mesmo pois tamén están intentando evitar que o barco se poida afundir mediante a axuda dese remolcador que o está apurrando contra o porto, pero tamén mediante a instalación de bombas de achique que permitan pois que o barco se manteña a flote e non se afunda, basicamente porque iso tamén suporía un dano ambiental á nosa ría que hai que evitar. A espera do que determine a investigación, todo apunta como causa máis posible da orixe do lume a uns traballos de mantemento que se estaban a realizar no barco. Unha vez que se extinga o buque, terán que investigar cal foi a orixe que motivou este incendio, pero basicamente o que se está falando até este momento é que uns traballos en quente mediante unha soldadura no seu interior pois propiciou unha chispa e un quecemento de material combustible e se orixinou o incendio que non se puido controlar. Dende onte traballa na zona un amplo dispositivo de emerxencias, ademais de efectivos dos parques de bombeiros de Ribeira e Boiro, do Gaén e as policías local e nacional. Traballan tamén na zona persoal de Portos de Galicia, Salvamento Marítimo e Gardacostas, que ten desplegado na zona ademais a varios remolcadores.
As carabelas portuguesas continúan poñendo en xaque as praias do concello de Sanxenxo. A aparición de exemplares vivos na xornada de hoxe obrigou a pechar o baño os areais de Areas, Silgar, Canelas e Montalvo. Dende o goberno local explican que manteñen a vixilancia no resto de praias, polo que non desbotan novos peches. Recordemos que a picada da carabela portuguesa é moi dolorosa e pode chegar a causar tamén, naqueles casos máis graves, náuseas, vómitos e incluso dificultades para respirar. Recoméndase que non se toquen e que se evite o baño se se observan na auga. Tamén que se dé aviso ao persoal de socorrismo. En caso de contacto debe acudirse a un centro sanitario. Tal e como acordaron na última asemblea, tras a enquisa realizada co respaldo do 100% dos pais, os nenos do Colexio Ana María Dieguez de Asados en Rianxo non asistirán a clase este luns, data prevista para o inicio do curso. A AMPA mantén así o pulso aberto coa Consellería de Educación como medida de protesta ante a falta de profesores e especialistas no centro educativo. O luns arrancará un novo curso escolar, pero non en todos os coles. A AMPA do Colexio Ana María Dieguez de Asados decidiu por unanimidade non enviar ese día os seus fillos a clase como medida de presión para que a Consellería de Educación atenda as súas demandas. A Consellería é sabedora da situación de que este cole vai a empezar con 0 nenos o próximo día 8, pero non se puxeron en contacto con esta AMPA. Dende a AMPA din que levarán esta decisión ata as últimas consecuencias. Seguen insistindo e pidenlle á Consellería que dote o centro dun profesor de pedagogía terapéutica e outro de audición e linguaxe a tempo completo, así como un docente para desdobrar a aula de quinto de primaria. Nós o que pedimos sería que se leven a cabo os acordos e que se cumpla a normativa vixente e nos doten dos profesionales que necesita o centro para que a atención aos nosos fillos sea a correcta que lles corresponde por lei. O que estamos solicitando é un desdoble para unha aula de primaria que ten un ratio de 28 alumnos e máis que se cubran unha plaza de PT e outra de L, porque as horas que están impartindo no centro no curso pasado non eran suficientes e neste curso creemos que ainda van ser máis insuficientes que o ano anterior. O que falamos e acordamos coas familias é que chegado o punto de que as nosas demandas non foran escoitadas, pois solamente nos quedará plantarnos diante de Consellería hasta que alguén nos reciba e nos escoite e nos dé as explicacións pertinentes de por que este cole non se está dotando dos profesionales que lle corresponden. Se o acto reivindicativo se prolonga no tempo e co fin de posibilitar a conciliación, a AMPA do centro xa anunciou que sufragará un servizo de monitorado para atender aos nenos daquelas familias que o precisen. Caldas de Reis rexeita as propostas para a variante oeste presentadas polo Goberno Central. O Executivo local non entende por que non se ten en conta a opción que defende a corporación de xeito unánime dende o ano 2008. O principal foco da polémica é a conexión da variante co porto de Vilagarcía. Nunca foi demandada polo municipio e suporía a demolición de varias vivendas e a división das parroquias afectadas polo trazado. Agora o rexedor solicita unha reunión co Ministerio de Transportes para propoñer melloras a este estudo. Nin a veciñanza, nin o goberno, nin a oposición. As propostas presentadas polo Ministerio de Transportes para a agardada variante de Caldas non gustan no municipio. O malestar que causou en todos os veciños e veciñas de Caldas de Reis este estudio desta variante oeste de Caldas co acceso ao porto de Vilagarcía, non? Que van en contra deste estudio que desfai por completo varias parroquias de Caldas e que temos que evitalo e traballaremos ata o final por ele. Con este proxecto o Ministerio busca dar resposta a dúas situacións que, segundo o alcalde, deberían abordarse de xeito independente. Dunha banda, a demanda pola que leva anos pelexando o Concello, a variante que permite eliminar o tráfico pesado do casco urbano. No 2007-2008 xa o pleno do Concello por unanimidade adotou e fixe unha proposta de variante máis ou menos dende o polígono das Vegas de Almorzar ata o entronque ca Nacional 550, que sería o que realmente evite o tráfico pesado no casco urbano de Caldas, pero dun xeito que non afectaba ningunha vivenda e que non rompía pola mitade a parroquia de Santa María. Da outra conexión da AP9 co porto de Vilagarcía, no estudo aprobado polo Ministerio búscase darlle solución vinculando esta actuación
actuación coa variante oeste. Que non é algo nin que Caldas pedira, que ao final é un desvío que causa o destrozo de cando menos 4 casas para evitar 600 metros de nacional. Entendemos que é un despropósito e, como digo, presentaremos as nosas alegacións, sobre todo tamén as cargas que quedan porque che pase unha carretera que vai ser cerrada, que ten os seus viadutos, que ten os seus terrapléns e demais, e todo eso destroza algunha que outra parroquia. Hoxe o alcalde mantivo un encontro co subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada, para trasladarlle o malestar que hai no Concello. Non entenden a urxencia dos prazos actuais cando Caldas leva 17 anos agardando por esta infraestructura. Tampouco que non se tivera en conta a proposta aprobada por unanimidade polo Pleno. No 2007-2008 presentouse esa proposta e no ano 21 foi cando se empezou a redactar todo isto e sí que a partir de aí nós contábamos con que iban a ter en conta aquel estudio e aquela proposta por unanimidade dun Concello que é soberano. Entonces, a partir de aí non entendemos por que non, ni siquiera no estudio menciónase, pero ni siquiera se entra a valorar esa posibilidade. Agora volve a haber unanimidade en Caldas, pero desta volta a hora de rexeitar o proxecto que o Ministerio de Transportes pon sobre a mesa. Entre a veciñanza eu calculo que vai haber ao final de todo máis de 1000 alegacións e depois as forzas políticas estamos de acordo no fondo de que isto é unha aberración e non pode ser. Ao mellor depois surxen matices de que, bueno, a min gustaríame isto ou aquilo, pero a día de hoxe estamos de acordo e as alegacións, xa digo, van ir a pleno precisamente porque quero que haxa o maior consenso posible. O rexedor adiantou que o Goberno local vai solicitar un encontro con demarcación de carreteras e co Ministerio de Transportes na que poidan participar representantes veciñais para propoñer melloras o estudo desta variante. O Concello de Pontevedra saca a licitación ao proxecto de renaturalización do río Gafos ao seu paso polo barrio de Campolongo. Ao facer este anuncio, o alcalde asegurou que se trata dun paso definitivo para resolver, dixo, un atentado ecolóxico que se cometeu na cidade nos anos 70. Este é o paso definitivo para resolver un atentado ecolóxico feito nos anos 70 e que vai a significar unha millora ambiental e de calidade urbana para toda a cidade de Pontevedra, pero especialmente para os veciños de Campolongo. Xa se poden presentar ofertas durante 26 días naturais, o cal quere decir que a finais de mes de setembro se remata o prazo de presentación de ofertas e logo queda o proceso de estudar as ofertas e a adxudicación para iniciar as obras. O orzamento estimado para o proxecto de 4,6 millóns de euros, cun prazo de execución de 12 meses. Serán plantadas case un cento de novas árbores, duplicando a cifra actual, ademais de 290 plantóns de salgueiro, o que derivará nuns 700 metros cadrados de cobertura arbórea. Doutra banda, o alcalde expresou o seu agradecemento aos equipos técnicos e municipais polo seu esforzo en axilizar este proxecto complexo, cuxo financiamento tamén inclúe fondos do Concello de Pontevedra, cunha aportación próxima aos 3 millóns de euros. O proxecto non só permitirá crear unha zona verde de elevada calidade, senón que tamén traerá consigo unha mellora hidráulica moi importante, rebaixando a posibilidade de inundacións e mellorando o control das mesmas. Outra das características do proxecto é que o formigón que se retire da capa que cubre o río será triturado para logo ser utilizado na construción dos camiños e sendeiros fluviais. Tal e como indican dende o equipo de deseño do proxecto, na Fundación Biodiversidade non teñen coñecemento dunha renaturalización deste tipo polas súas características únicas dentro do Estado español. Compre lembrar que este é un proxecto financiado polos fondos Next Generation da Unión Europea e xestionados pola Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. A Corporación Municipal saínte da moción de censura en Noia celebrou onte pola tarde o seu pleno de organización. O novo goberno, conformado polo PSOE e a Marea, conseguiu sacar adiante a súa proposta, cos votos a favor do concelleiro do grupo de non adscritos, Luís Alamancos, e o BNG. Serán 3 dedicacións exclusivas, a do alcalde Francisco Pérez e a dos edís Manolo Seijas e Sandra González, e unha parcial, a do concelleiro Abel Pan.
O visto na sesión de onte albíscase un mandato tenso na política noiesa ata os vindeiros comicios municipais. O cruce de acusacións entre os dous bloques, o que asumiu o goberno tras a moción de censura e o saínte, especialmente a bancada popular, foi continuo. E, para exemplo, o pleno de organización celebrado na tarde de onte. O Partido Socialista e a Marea lograron sacar adiante finalmente a súa proposta de organización do novo goberno. Para facelo, ademais dos votos favorables dos edís dos dous grupos, contaron co apoio do concelleiro do grupo de non adscritos, Luís Alamancos, e a do BNG. A súa proposta establece 3 dedicacións exclusivas, a do alcalde Francisco Pérez, que cobrará uns 42.000 euros anuais, e a dos edís Manolo Seijas, 39.000, e Sandra González, 30.000. Ademais dunha dedicación parcial, a do concelleiro Abel Pan, que recibirá unha retribución duns 15.000 euros. Para o Partido Popular, o novo goberno sairá máis caro que o anterior. Tanto se fai a valoración e se fai o sumatorio, pois derívase claramente que proporcionalmente este é un goberno máis caro que o anterior. Digo proporcionalmente porque o goberno que se conformou ao inicio da legislatura estaba integrado por 9 concelleiros, este goberno está integrado por 6 concelleiros. É fácil facer a conta e verificar que o custe é proporcionalmente máis elevado. Algo que negaron contundentemente dende o grupo de goberno. Señor Freire, a súa interpretación dos datos xa coñecemos todos. É moi particular e a verdade é que vostede é un artista na interpretación dos mesmos. O certo é que nun momento di que este goberno é máis caro que o outro, e noutro momento di que un goberno non é caro nin barato, que depende do traballo que faga. O certo é que eu cobro 8.000 euros menos que vostede. Esa é a realidade. É que o grupo, a parte que corresponde de gasto do grupo político, se reducese en máis dun 20%. E se os concelleiros cobran máis, será porque teñen máis traballo tamén, o mellor. Pero a consecuencia última, o que importa, é que hai máis dun 20% de aforro en gasto político. Temos que ir con medios propios aos colexios, porque non deixastes nin un só euro para limpar os colexios. E veñen aquí agora a falar de máis caro que máis barato. Isto é o día a día. Isto é o que hai que debater. Eu entendo que ten que intervir, ten que decir 4 cousas, e demais. Pero mellor está calado. A ver como se lle paga ese xente que contratou ustedes. A ver como se lle paga. Iso é o que tiña que estar pensando vostede aí, como está agora. Mirar como se lle paga ese 1.000.000 de euros de facturas que hai que pagar, para vir agora dicindo se un é máis caro ou máis barato e inventando os números. Entre outras cuestións, no pleno de onte tamén se aprobou a proposta de composición e retribucións polas asistencias ás comisións, que se verá reducida tamén de 150 a 120 euros. Tempo para publicidade, voltamos de contado. O Goberno local da Illa de Arousa denuncia a falta de investimento da Xunta nos centros educativos do municipio. O alcalde lamenta que o arranque do novo curso escolar vai se producir sen que se arranxara ningunha das deficiencias que presentan os colexios. Luís Arosa lembrou que no colexio Torreilla hai varias melloras pendentes dende hai anos, entre elas a eliminación do amianto do tellado no pabillón de dirección. Tamén alerta de pingueiras no pabillón novo ou problemas cos ascensores. Acompañado da deputada socialista Paloma Castro, o rexedor lamentou que a Xunta si invista nos centros educativos de outros municipios gobernados polo PP, pero se esqueza de novo da illa. Tamén criticou que o goberno galego se desentendese do arranxo das antigas casas dos mestres do Torreilla, para as que o Concello vai destinar 150.000 euros para ampliar o espazo do colexio a través do Plan máis Provincia da Deputación de Pontevedra. Indicou que noutros casos o goberno galego si as está a rehabilitar. Sobre as deficiencias en educación na illa, o Grupo Socialista xa rexistrou no Parlamento galego unha nova iniciativa para exixirlle á Xunta que actúe. Isto non é Cuenca, non é
Madrid, somos a mesma comunidade autónoma. O noso puente non nos divide da comunidade autónoma, senón que seguimos sendo a mesma comunidade, a mesma comarca e o mesmo concello. Nós estamos agradecidos de que puderan vir a este concello e poder informarlle de todas as deficiencias, pero bueno, como estamos esperando polas reunións ao conselleiro que ni está ni se le espera, nin quere saber nada do Concello da Illa de Arousa, pois eles mesmos. Imos a seguir insistindo nas iniciativas que soliciten actuacións neste centro, neste CEIP Torreilla, que además é un centro que ten 60 anos e que é un centro de referencia a nivel educativo. Imos a seguir insistindo que a Xunta actúe e que invista ese diñeiro que ten dese plan de infraestructuras para os centros educativos tamén na Illa de Arousa. O Concello de Boiro vende sacar a licitación o proxecto para a instalación fotovoltaica de autoconsumo con inxección cero na depuradora municipal situada en Cabo de Cruz. A actuación permitiría mellorar a instalación, xa que na actualidade conta con diversos problemas de filtracións de auga e humidades. O proxecto contempla a intervención na cuberta e fachada para corrixir as filtracións e humidades. O importe da actuación ascende a preto dos 89.000 euros. As empresas interesadas poden presentar xa as súas ofertas mediante a plataforma de contratación do sector público. Pontevedra busca a fórmula para revitalizar o gastroespazo do mercado de abastos. Actualmente tan só 2 postos funcionan neste espazo gastronómico fronte aos 13 que operaron no momento da súa inauguración en agosto do 2019. A intención do goberno local é revitalizar este equipamento con 2 medidas: cubrir os postos vacantes e poñer en marcha actividades de dinamización que leven a xente a acudir ao primeiro andar do mercado. Así, ademais de sacar a licitación os postos vacantes, a intención do goberno local é recuperar a 7ª feira para dar visibilidade a novos creadores e comerciantes alternativos que non se realiza dende o ano 2019. Ademais, o gastroespazo acollerá nun dos seus postos a sede permanente da Cátedra de Espazo Público da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña. Tamén se manterá a colaboración co Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. As meigas serán as protagonistas da edición deste 2025 da Feira Franca. A popular cita pontevedresa celébrase esta fin de semana e a cidade ten xa prácticamente todo listo para viaxar ata o medievo. E a nosa intención é volverlle a dar vida. Para eso que hai que facer é licitar os postos na parte de arriba. Empezamos coa cesión do espacio Carlos Oroza, que creo que foi un paso adiante. A información que temos dentro do propio Servizo de Mercados e Promoción Económica é que hai interese en postos da parte de arriba, do primeiro andar, e intentaremos, na medida das posibilidades, como digo, ofrecer unha roda de prensa nas que agardo poder anunciar un novo proceso de autorización de postos no primeiro andar como paso intermedio para un proxecto un pelín máis ambicioso. As meigas serán as protagonistas da edición deste 2025 da Feira Franca. A popular cita pontevedresa celébrase esta fin de semana e a cidade ten xa prácticamente todo listo para viaxar ata o medievo. Os preparativos da Feira Franca están moi avanzados, sobre todo é moi importante para nós nunha Feira Franca como esta, que para nós é importante por moitos asuntos, pero sobre todo polo tema que escollemos, porque este ano as festas están tendo unha componente claramente feminista. Tivemos as pregoeiras e agora temos na Feira Franca o tema das meigas, estas mulleres que nunca calaron e que ademais elas mesmas eran un xeito de rebelarse contra un patriarcado que explicaba o mundo como non era. As rúas encheranse de actividades e animación con milleiros de persoas vestidas de época percorrendo as rúas do casco histórico pontevedrés. Este ano haberá máis propostas impulsadas dende o Concello, que contratará máis espectáculos que en anos anteriores. Ademais, participarán 100 postos no mercado medieval e 50 de hostalería. A eles hai que sumar as 170 mesas de comidas e ceas que montarán os grupos familiares
familiares e de amigos. O espectáculo inaugural será, como sempre, o venres a partir das 10 da noite na Praza da Ferrería, a cargo de Pablo Méndez Performance. Como non podía ser de outro xeito, as meigas serán as protagonistas. Xa o sábado non faltarán os espectáculos tradicionais como a recreación do transporte do viño, demostracións e obradoiros de esgrima e tiro con arco en Montero Ríos ou o gran torneo medieval na Praza de Touros. Haberá tamén carruseis medievais para cativada no Castelo de Raíña Vitoria e na Praza de España, xogos e embarcacións tradicionais na Ponte do Burgo e obradoiros e ludotecanos o Portais da Pedreira. A animación completarase con espectáculos de danza e música. Ribeira presenta unha nova edición da súa mostra de teatro. A actividade, xa un clásico na programación cultural da localidade, desenvolverase do 25 de setembro ao 19 de decembro no novo Auditorio Municipal. En ela contarase cun total de 13 compañías participantes. Unha das novidades desta edición é que as tradicionais representacións dos venres pola noite sumaráselle tamén sesións destinadas pro público escolar en horario de mañá, residencias artísticas de compañías e tamén estreas, incluindo non só espectáculos galegos, senón tamén de compañías de ámbito estatal. É o caso da coprodución de Ancoraxe e Vórtice Escénico co Centro Dramático Galego, titulada Héroes en Decembro, cuxa estrea se prevé pro vindeiro 26 de setembro. Será a representación que arranque a mostra deste ano. A programación completa pode consultarse xa na páxina web do Concello, www.ribeira.gal. Vilanova considera todo un éxito a súa programación cultural e lúdica deste verán. O goberno local salienta o incremento de visitantes ao municipio grazas ás distintas propostas. O alcalde mesmo asegurou que algunha desas actividades chegou a mobilizar tanta xente como no seu día o Paso da Vuelta. Cos datos aínda sen pechar, Gonzalo Durán tamén pon en valor o incremento na actividade hostaleira en establecementos turísticos, dende hotéis a vivendas turísticas. Iso sí, cun leve descenso do consumo por persoa, compensado, dixo, pola cantidade de xente que viu a maiores. En canto aos contidos das sonatas de verán, a programación de verán do Concello salientan a gran aposta deste ano, con máis propostas ca nunca e tamén cunha resposta moi positiva en todos os espectáculos. Destacaron dende o Concello a boa acollida do Bivalbos Fest e do Vila Blues, novidades deste verán. Tamén o éxito rotundo do Son de Vilanova, a actuación da Orquestra Panorama ou Milladoiro. Propostas lembraron que foron posibles grazas ao apoio de outras administracións, como a Deputación de Pontevedra. Hubo lo que non hubo nunca, tanto de espectáculo como de gente. Las cifras que tenemos de la policía local, ahora que tienen drones en los grandes acontecimientos, como Panorama, como todo eso, son impresionantes. Desde la Vuelta Ciclista non hubo tal aglomeración de gente en Vilanova como hubo este verano. E a verdade é que se notou que a Diputación, co cambio de goberno, volveu a intensificar o seu apoio aos concellos, porque non só falamos do Plan Máis Provincia, o que se acolleu o Concello e o Goberno de Vilanova, para a súa propia programación e actividade festiva, sino tamén o incremento da aportación que facemos para o Máis Música, con ese espectacular concerto de Milladoiro que reuniu a centos de persoas. E con este balance das sonatas de verán de Vilanova de Arousa despedimos o informativo de hoxe. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.